A sede central do Partido Popular de Ourense acolleu o acto de constitución do novo Comité Executivo Provincial, no que o presidente Luís Menor fixe unha chamada a seguir ensanchando o partido coa incorporación ou invitación a participar de todas aquelas persoas que se cheguen para colaborar. Unha vez finalizado o proceso congresual, a reunión serviu para dar novos pasos cara a organización do partido. Así, tras o nomeamento pasado sábado no Congreso Extraordinario Provincial, Menor asegura que agora toca poñerse a traballar, cada un no ámbito das súas competencias e sen perder de vista a realidade. Haberá 13 novas vicesecretarías, organización, igualdade, mobilización e atención ao afiliado, emigración, coordinación territorial, con representantes de todas as comarcas da provincia, pero tamén termalismo, turismo, educación, sanidade, servizos sociais, medio rural, deporte e xuventude. Quedaron constituídos os noves comités: electoral, de política municipal, emprego e comercio, relacións institucionais e interparlamentarias, industria e minería, reto demográfico, xurídico, portavoces e veteranos. O comité executivo complétase cos coordinadores de 15 áreas.